Los transportistas intensifican as súas protestas. Varias caravanas de centos de camións marcharon esta mañá polas principais autoestradas galegas. Cortaron a A6 a altura de Corgo en Lugo e unha columna de máis dun cento de transportistas avanzou dende Tui cara a Vigo pola autovía A55. Convocados pola plataforma en defensa do sector do transporte, piden ao goberno que sente a negociar con eles e lles dea unha solución inmediata a unha situación que cualifican de insostible. Hola, que tal? Moi boas tardes. A presión dos autónomos e dos pequenos empresarios que secundan este paro xa xera graves problemas de subministración. As granxas están tirando leite, o peixe apodrece acumulado nas lonxas e non hai alimento nalgúnas granxas pros animais. Sí, a conserva tamén prevé parar o luns e a construcción paraliza obras. Os convocantes da folga fixeron unha demostración de forza esta mañá en varios puntos de Galicia, marcharon nas principais autovías e autoestradas. Centos de camións desfilaron estas protestas. Mónica. Sí, esta é unha das moitas protestas que se están a producir, como dís, en toda Galicia. Son case 200 camións que saíron do polígono de Areas en Tui e que percorreron a A55 en caravana escoltados pola Garda Civil ata chegar a Vigo. Os transportistas intensifican nesta quinta xornada de folga as súas protestas para presionar o Goberno Central para que se senten con eles a negociar. A Xunta en Galicia toma a iniciativa de reunirse por vez primeira con representantes da folga do transporte. Tres conselleiros manteñen a esta hora unha xuntanza coa Asociación de Transportistas Apetancor. María, contanos. Sí, neste sintre, se dende hai unha hora, están reunidos aquí en San Caetano a conselleira de Infraestructuras e Mobilidade, a conselleira do Mar e o conselleiro de Medio Rural, con representantes, como dicías, de Apetancor, esta asociación do transporte de Galicia que apoia a folga. Ambas partes queren que o Goberno Central sente a negociar e, sobre todo, dende a Xunta reclamanlle que establezca corredores seguros para garantir os servizos esenciais. Mentres, o Goberno Sánchez rexeita negociar cos folguistas, argumenta que son un grupo de radicais que só buscan a chantaxe. Luis. Sí, non haberá medidas ata o día 29 de marzo, 11 días que poden comprometer o abastecemento do país e o Goberno non está disposto a negociar, non recoñece a lexitimidade da plataforma que convoca este paro. Nada de diálogo, nada de negociación, o único por parte do Goberno é un chamamento á responsabilidade e contundencia ante os actos violentos. Nos están criminalizando. Non somos ningunos radicales, estamos luchando por unos mínimos de no poder ir más a la quiebra. Por primeira vez dende Roma, o presidente do Goberno referiuse á folga do transporte. Pedro Sánchez fixo unha chamada á responsabilidade dos folguistas. A mí me gustaría llamar a la responsabilidade desta minoría que, por desgracia, está actuando en algunas ocasiones de forma violenta. En os supermercados, en as lonxas, intensificanse os efectos desta folga que, co paso das horas, agrava o problema do abastecemento. Atopamos estantes baleiros e toneladas de peixe a punto de podrecer. Faltan froitas e verduras, e tamén carne e peixe. A isto súmase a escaseza de pastas, aceite e mesmo papel higiénico. Dende o sector xa avisan que a situación irá a peor. Litros e litros de leite polo chan, os gandeiros galegos vense obrigados a tirar o produto ou regalalo. Teñen que seguir traballando porque non poden deixar os animais sen comer e sen muxir. Din que están ao borde da quebra. E puido ser unha traxedia, pero por sorte vai quedar só nun enorme susto o do accidente dun autobús escolar con 40 persoas. O vehículo embarcou esta mañá en Lalín. Ia a pouca velocidade, todos levaban posto o cinto de seguridade. Houbo 4 feridos leves, 3 menores e un adulto que foron atendidos no centro de saúde. Cruzouse con outro coche que viña en sentido contrario, a estrada é bastante estreitiña e algo que arrimou, algo que cedeu o terreno, o asfalto, pois fixo que o autobús salira da estrada e embarcara sobre o seu lado dereito. Nunhas horas, ás 6 desta tarde, os reis de España presiden o funeral polas vítimas do Villa de Pitanxo, ao que tamén asistirán o presidente da Xunta e as familias. A esta hora, Noelia, ultímanse os preparativos.
Así é, Marta, entre eses preparativos, arranxos florais, a instalación dunha gran pantalla para poder seguir o acto dende o exterior, estrictas medidas de seguridade. O acto vai a estar oficiado polo arcebispo de Santiago, Xulián Barrio. Nel vai se lembrar as 21 víctimas do naufraxio do Villa de Pitanxo, un dos maiores accidentes marítimos dos últimos 40 anos. Os falecidos e os mariñeros que ainda seguen desaparecidos. Precisamente nas últimas horas, as familias destes mariñeros desaparecidos souberon que as negociacións co Canadá para retomar as tarefas de busca non deron os seus froitos e que polo de agora non se vai baixar de novo o pecio na procura dos corpos. E a guerra en Ucraína cada vez está máis preto da fronteira oeste. Rusia bombardea xa Leópolis, a escasos 70 kilómetros de Polonia. Unha cidade de Leópolis que ata agora era un paso seguro das persoas que foxen do país pola guerra. Mentres, xa son 130 as persoas rescatadas con vida do teatro bombardeado na sitiada Mariupol. A partir do luns, os patios dos colexios sacan a máscara. Os nenos van poder xogar de novo ao aire libre sen esa máscara despois de máis dun ano. A Xunta deixa sen efecto a recomendación porque máis do 70% dos cativos galegos están vacinados polo menos cunha dose. Unha tarde con moito sol e con temperaturas en ascenso. Afrouxa o nordés que seguirá notándose na costa, pero xa non deixa ningún aviso.